Pareceme un proxecto super interesante, sobre todo aquí en Galicia, que en principio non hai tantos eventos deste tipo, que sí que hai en outros sitios, por exemplo, en Madrid é máis habitual ou noutras capitais. Penso que é interesante tamén para poñer en común todas as empresas que hai no sector en Galicia e poñer en valor tamén inmobles como este que estamos aquí na zona bella de Santiago, pues para rehabilitación e decoración deste tipo de edificios, de inmobles e poñer en valor ao que é a cidade tamén. A miña labor dentro deste proxecto pues, é realizar un traballo fotográfico, sobre todo desde o punto de vista tanto desde os inicios hasta a finalización do mesmo, e poñer en valor o que aquí se faga e transmitilo a tanto ao público xeral como o sector mesmo e, bueno, plasmalo do xeito máis atractivo posible e poñendo en valor todo o traballo feito que a verdade é que é un traballo arduo nestes meses e que xa comprobaredes cale a evolución e o traballo, o resultado final, que agardo que vos guste.